Seguramente lembren estas declaracións. Como vives a situación no que se atopa o edificio da estación? Pues ya me he acostumbrado después de, no sé, 8 años que llevo aquí, pero vamos, que es una mierda. Xa non os problemas grandes, como que se caen os leitos abaixo cando chove moito, que se inunde a parte de fora. Son que xa todo, son os baños, a electricidade que a veces funciona, a veces non. Después de 12 años de trabajo dentro de la estación, pues estamos un poco en ese punto en el que si no se formaliza la participación de la administración dentro del proyecto, pues ya vemos que el proyecto no va a poder continuar. Son da reportaxe que publicamos hai unha semana no Xornal da Estrada sobre o colectivo xuvenil da estación. A semana pasada tocou escoitar aos que sufren, aos que conviven cada día con este problema. Hoxe toca escoitar aos que nos representan no Concello. Hoxe poñemos o colectivo xuvenil da estación a debate. O Centro Juvenil da Estación leva case 12 anos promovendo actividades para a xuventude, converténdose nun referente a nivel autonómico. A súa sede, a estación de autobuses da Estrada, atópase nun deficiente estado de conservación, e iso estáse traducindo en diversos problemas. Cando a Xunta cedeu o edificio ao Concello, levouse a cabo unha mellora, pero isto non resolveu a situación. E a posteriori, o Concello asegurou non ter os fondos suficientes para arranxalo. Entón, o que nos preguntamos é: que podemos facer, que se pode facer para mellorar a situación na que se atopa o Centro Juvenil da Estación? Os participantes teñen 2 minutos para responder. O primeiro que hai que facer para mellorar a situación do Centro Juvenil da Estación é, en primeiro lugar, reformar as instalacións nas que se atopan agora mesmo, non? Agora temos unha estación de autobuses que está caendo a pedazos, sen prácticamente está caendo a pedazos, e a pesar de que a Xunta de Galicia reformou de alguma maneira esa infraestructura antes de entregar ao Concello da Estrada, o certo é que o seu estado é terrible e hai que reformar, e fuxindo sempre da mentira permanente na que vive o Partido Popular da Estrada de que non hai fondos para facelo, cando ten fondos propios que podrían empregar os fondos EPTI, os fondos europeos que están solicitados e que se solicitaron únicamente por 10 millóns en vez de polos 15 aos que se podía chegar, deixando proxectos como a estación fora deses fondos europeos ou con outros instrumentos como o Plan de Provincia, os plans extraordinarios de Deputación que saen periódicamente ou incluso conveniando coa Xunta de Galicia recursos para poder acometer esa reforma e convertir a estación de autobuses nun centro para a xente nova como é debido. En segundo lugar, nós pensamos que o que hai que ter tamén é política para os mozos e mozas da Estrada. Neste momento non hai ningún tipo de actividade como pode ser xornadas de información sobre o voluntariado, por exemplo, para rapaces entre 16 e 25 anos que queiran vivir unha experiencia destas fora das nosas fronteiras, pois o Concello non ofrece información fácil, igual que non ofrece información sobre outras ferramentas públicas que hai para rapaces e rapazas, en definitiva, como poden ser os bonos para o pago de alquiler que están disfrutando agora mesmo decenas de rapaces e rapazas no noso Concello, ou os bonos para sacar o carné de conducir, que tamén son unha ferramenta interesante, seguro, para moitos rapaces e rapazas. E, en terceiro lugar, outra das cuestións que hai que levar adiante é ir da man co Centro Xuvenil de Estación, que é unha asociación que ten rapaces e rapazas dispostos a traballar nela e que se levaran adiante este tipo de actuacións, eu estou convencido de que estarían encantados de poderlas organizar e poderíase levar adiante un traballo que de outra maneira e sin a propia asociación sería imposible de facer. Ben, está claro que a Estrada ten un déficit de actividades para a xuventude, especialmente de actividades deseñadas pola propia xuventude, non? Neste sentido, que pensamos dentro do bloque que a Asociación da Estación está facendo as cousas ben, non? Podense criticar moitas cousas, pero pensamos que non se pode criticar exactamente iso, non? Facer actividades que son as que queren a chavalada é para a chavalada, non? Nós pensamos que desde as administracións, dende o Concello, dende a Xunta, dende o Goberno do Estado, non se está poñendo os recursos que deberían ser necesarios para estas cuestións, non?
É certo o que dio o Concello da Estrada, é certo que arreglar a estación de buses sería moi difícil, non? Sería moi difícil e moi caro, pero tamén é certo que eles gastan moitísimos cartos en festas, moitísimos cartos en pantallas luminosas que non sirven de nada, cartos regalados para a cofradía, un montón de cousas que se poderían, cuxos cartos se poderían gastar nesto, non? Nós pensamos que dentro do goberno local, dentro do goberno da Xunta, teñen a obriga de potenciar e facilitar o traballo destas asociacións desta rapazada, non? Neste sentido, pensamos que teñen ou que mellorar as instalacións que están nun estado lamentable, ca instalación eléctrica ao aire, ca humedade que andolle encima, proporcionarlle outro local no que poder desenvolver estas actividades, non? Nós pensamos que os gobernos non poden botar balón fora cando están gastando pois decenas de millóns de euros en facer unha autovía totalmente inservible para o Concello. Que se pode facer coa estación? O mellor que se pode facer coa estación é creer na xuventude estradense, apoiala, activala, aproveitar as súas ganas para reforzala e darlle contidos, actividades, sinerxias, alternativas ao botellón. Eu creo que debemos de aproveitar as ganas que ten a xuventude estradense de facer cousas, de traballar no tecido asociativo para reforzala e darlle contidos a este espazo. A Estrada non pode seguir acumulando infraestructuras municipais abandonadas. Debemos de arranxalas, así como se consiguen cartos para arranxar outras cousas, debemos conseguir cartos para protexer un espazo de unión, de nexo para a nosa xuventude. A xuventude é importante que se poida agrupar, que poida traballar en modelo asociativo. É fundamental a súa idade de nova para aprender tarefas, ética, valores que lle poidan reforzar e axudar na súa vida adulta. E para eso é importante creer neles, apoialos. Nos programas electorales todos os partidos políticos levamos a creación dunha Casa da Xuventude. Agora temos a oportunidade de traballar para que esa Casa da Xuventude sexa unha infraestructura real. Polo tanto, evitemos seguir acumulando edificios abandonados, traballemos para crear edificios que estén á altura da nosa xuventude, pero como digo, para eso o máis importante é creer neles. Como de costume, estas só foron propostas, agora faltan as medidas. Que pasará? Non o sabemos, pero seguiremoslo de preto aquí na Xornada da Estrada. Vémonos.